Os veciños da rúa San Francisco atópanse illados co novo proxecto de escaleiras mecánicas das Mercedes. Piden unha rampa mecánica ou un ascensor para que as persoas con mobilidade reducida, carriños de bebés ou da compra, poidan subir sen ter que circular polo mesmo lugar que os vehículos que baixen cara a praza. Resulta que no proxecto que ten de Arturo Pérez Serantes non se ten previsto facer ningunha rampla hacia a calle San Francisco, hacia Auditorio, hacia eso para subir con unha silla de rodas non hai mobilidade ningunha, ningún carrito dun neno, con ningunha silla de compra, ningunha persona cega, ningunha discapacidade, non temos por onde subir. Entonces, non é un problema porque estamos subindo por aquí por onde os coches, pero eso é inviable. Eso, eu xa falei cos técnicos do Ayuntamiento tamén, con algúns que vieron por aquí, nos decía que era fácil facer un ascensor inclinado, que eso sería eso, me dá igual que sea unha rampa, un ascensor inclinado, algo que nos dé mobilidade para poder subir. Piden que en algunha das escaleiras que hai na contorna, que en total son 5, se introduza ese elemento de mobilidade que lles facilite a subida.